O pesar tras coñecerse o falecemento de Jesús Alonso pasado venres deu paso ás mostras de afecto que se sucederon durante toda a fin de semana para despedir ao fundador de Gealsa. Despois de que o Concello declarase 3 días de loito oficial, a Corporación Municipal celebrou un pleno extraordinario como mostra de condolencia, recoñecemento e respeto á figura de Alonso. O tanatorio de Santa Eulalia quedou pequeno para os centos de persoas que se achegaron a acompañar a familia nestes duros momentos. Ademais de amigos, traballadores e veciños, ata o lugar desprazáronse numerosas personalidades da vida política, entre elas o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Todos quixeron amosar o seu respeto ao empresario e exalcalde. Tamén o delegado do Goberno en Galicia, José Miñones, que asistiu ao funeral celebrado na igrexa de Santa Baia o sábado a mediodía, e o multitudinario enterro no cemiterio de Vistalegre, que rematou cunha cálida e sentida ovación. Ademais da extensa familia que formou xunto coa súa esposa Pura Escurís, con 5 fillos e 11 netos, Jesús Alonso deixa atrás de sí un legado incalculable, non só no que se refire á súa contribución empresarial como fundador e promotor dun dos principais grupos conserveiros en todo o mundo, senón tamén polo seu labor como alcalde durante 2 legislaturas, nas que fixo todo o posible por Boiro, o seu tan querido pobo, no que de seguro perdurará por sempre o seu recordo.